Hola, escoitase, non? Bueno, bo día, Ourense. E benvidos a unha nova edición da Feira do Libro nesta cidade. Antes de nada, e como é pertinente, toca saudar as autoridades presentes e agradecer o apoio das institucións públicas como son a Xunta de Galicia, Deputación Provincial e Concello de Ourense, a máis da colaboración da empresa láctea de Leite. A todos eles pedirlles que sigan apostando, a ser posible, moito máis, por ese trazo que define o verdadeiro nivel dunha sociedade libre, a cultura. Tamén quero agradecer, no meu nome e o de Alba, a oportunidade que nos ofreceu a Federación de Librarías de Galicia de ser os pregoeiros neste acto inaugural. Para min é moi complicado, como ben seguro entenderedes, expresar con palabras a emoción que sinto ao verme aquí, a carón da miña filla, neste parque de San Lázaro por onde pasearon, e seguen a pasear as máis ilustres escritoras e escritores ourensáns para dar inicio a estes 4 días dun evento tan necesario nestes últimos tempos. E digo necesario porque hoxe, por moi imposible que pareza, en nacións denominadas como democráticas se está a prohibir libros polo simple feito de falaren de temas como inclusión, diversidade racial e xénero. Michel Houellebecq, novelista e ensaísta francés, escribiu: vivir sin ler é perigoso, obriga a conformarse coa vida, e un pode sentir a tentación de correr riscos. O risco ben podría ser chegar a un pensamento único e manipulado. Nas nosas mans está non permitido. Achegados os agradecementos, eu quero transmitirvos de novo o agarimo e felicidade que supón para min, como filla, vivir este pregón á carón da persoa que me ensinou o valor e a ferramenta de loita incalculable que supón un libro. Sen necesidade de viaxar distancias kilométricas, nesta cidade que hoxe está ateigada de lecturas a pé de rúa, transitaron grandes figuras da nosa literatura, como efectivamente Otero Pedrallo, Risco Cuevillas ou Antón Tobar. E tamén, como sempre, as esquecidas, as nosas Pura e Dora Vázquez ou Filomena Dato. Os anos da cultura e escrita que pasearon estas pedras deixaron moito de beber nas augas do Miño, e boa proba diso son tamén a cantidade de nomes que hoxe enchen os nosos andeis, como Javier Fray, Arantxa Nogueira, Xoán Tallón, Alba Cid ou Diego Ameixeiras. De todas estas, das que quedan por nomear e das que seguro comezarán a escribir por vez primeira esta mesma tarde, somos nós, como ourensáns, representación máxima de que a literatura segue a ter un peso de calidade na cultura nacional e internacional. E temos a obriga, como sociedade e como pobo, de mantelo do mellor e máis doado xeito, como os lectores insaciables que acompañan as libreiras e libreiros que están hoxe aquí no descubrir de novas historias entre as páxinas. Das bondades dos libros poderíamos falar ata mañán, tranquilos que non o faremos. Mas eu quero propoñer un exercicio nesta hora, que por un segundo vos lembredes dese libro que nunca esquecestes. Exacto, poucas cousas hai máis fermosas que a lembranza da portada dun libro e da historia que agocha dentro das súas páxinas. Eu, como non, tamén teño un na miña cabeza. O que hai 44 anos me regalaron no Colexio de Cambeo e fixo posible, con total seguridade, que hoxe este aquí lendo este pregón. Falo de Memorias dun neno labrego, a novela de Neira Vilas que un día sería difícil explicar como mudou a miña percepción da realidade e levoume, aínda que xa con máis canas cun oso polar, a cumprir o soño, o de ser escritor e transmitirlle aos nosos fillos a importancia de ler como táboa de salvación. Por iso, o gañán esta feira, unha celebración que ás veces semella unha proba de resistencia, todas as persoas que se acheguen ata ela, sobre todo as nenas e nenos, atopen esas historias que os fagan viaxar sen moverse, construir unha comunidade xusta e dibuixar un futuro moito mellor ca este presente. Remata a miña quenda de intervención, lembrando que cada libro que se leva estes días debaixo do brazo é unha pequena victoria da cultura contra o baleiro, unha batalla gañada a indiferencia e superficialidade. Agora, deixo paso ao futuro, a quen, por idade, formación e case diría por obriga, debe seguir adiante nesa misión de promover a cultura a través da lectura. Bella é a roupa e a sorte desta profesión é que podemos correr todos a mesma velocidade, con máis ou menos anos, con maior ou menor intensidade e sen necesidade de ter que atopar a meta. Ao final, nin está nin se lle espera, e iso é o fermoso de ler. Rematar, guardar na memoria e volver a abrir unha capa. Desfrutemos da feira e das persoas que se achegan a asinar as súas obras, a recitar, a ensinar o amor da lectura aos máis pequenos, a falar sen presa e discutir un final inacabado. Manteñamos presente que o único irreemplazable do ser humano é a súa capacidade artística de crear.
e procuremos que o único que arda neste verán sexa a nosa imaginación, un dos libros mercados nesta feira. Grazas por estar e grazas por ler. Atoparémonos nas casetas.